hermoso programa. Bueno, grazas, canto piropo, que amable a xente daqui da Coruña. Bueno, se vos tamén queredes piropearme, ocórreseme que podedes mandar unha foto ao 620-509-509 e así, ademais de sair no fotomóvil, pois eu levo unha alegría que nunca está de máis. Bueno, mentres vos pensades a pose, imos ver que fai o noso reporteiro concertual, Carlos Meixide. Realidade entre a Coruña e Vigo, pero hoxe neste concerto coruñés hai moitos representantes da movida viguesa dos 80. Nós temos a un clásico, o líder de Siniestro Total. Abrimos a porta da nosa furgalla, bueno, xa está aberta para recibir a Julián Hernández. Xa estaba aberta. Sempre, en Coruña, sempre. Aquí na Coruña. Un problema. Pero eu tamén o teño preto. A ver, Siniestros son vigueses, pero empezáchedes nun festival coruñés. Hai como 25, non teño nin idea, eu non conduzo. E non será que ti tiras pra terra porque sei que estás vivindo por aquí ou tes unha casa ou algo? Xa como te conservas así? Rosalía, me cago en la hostia, Rosalía. Sexo e rock and roll parece que segue vixente. Digo porque estás aquí. Deixa, deixa. Claro, reláxate aquí. Non era terror. Ves a cara de boa persoa. Se queres como Rosel. Claro, se queres un buenazo, teño que confesarche que eu era máis dos hombres G. Soas, non había máis. E agora que se recuperaron? E vos tamén estades recuperados? No. Bueno, Julián, foi un placer terte na Noite Móvil. Igualmente. Eu quero que quedes aquí conmigo para ver o que anda a facer un home que se chama Juanillo Esteban, non sei se o coñece. Pero eso ven sendo de Coruña. Ven sendo.